cousa tan bonita. Ti que me levas, eu que te axudo, imos de xuntas ao cabo do mundo. Ti que me levas, eu que te axudo, imos de xuntas ao cabo do mundo. Ti que me levas, eu que te axudo, imos de xuntas ao cabo do mundo. Esas palmas poderosas. Éramos ben pequeniñas cando lle fomos o San Adrián. Ti levabas cereixas e un anaco de pan. A ti decíanche Rosa e ti berrabas por min. Ai Adela, veliña Adela, ven canda min o San Fin. Ti que me levas, eu que te axudo, imos de xuntas ao cabo do mundo. Ti que me levas, eu que te axudo, imos de xuntas ao cabo do mundo. Ti que me levas, eu que te axudo, imos de xuntas ao cabo do mundo. Palmas poderosas. Xa cheguei a aldea, estou subindo a costa, a mi cada e alma xa che estou de volta. Busco no bar, aí estás tiradiña na porta, a mi cada e alma, que ven que estías de volta. Ti que me levas, eu que te axudo, palmas, aí sí. Ti que me levas, eu que te axudo, imos de xuntas ao cabo do mundo. Ti que me levas, eu que te axudo, imos de xuntas ao cabo do mundo. Agora é plan apoteose. O cabo do mundo. Ai la, ai la, la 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 la. Cousa tan bonita. Orquesta Bravún, Xangai. Boas tardes e boa música. Benvidas, benvidos á gran celebración da selva diversa da música galega contemporánea. Esta aperta inmensa de parte de Músicas ao Vivo. Benvidas, benvidos, póñome solemne, a 11ª edición dos Premios Martín Codas da Música. Juan Eno. Levo no peito a consigna, medre o talento. Eu digo, medre o talento e vos decides medre, pero hai que levantar os brazos. Veña, 1, 2, 3, medre o talento. Medre! Buah, que tsunami, como máis peito. Medre o talento. Medre! Medre o talento. Medre! Porque o que buscamos, celebramos a creatividade, pero cuidado, a creatividade en colectivo. A ver como fan estes rapaces e estas rapazas. Ti que me levas, eu que te axudo, imos de xuntas ao cabo do mundo. Con máis corazón, por favor. Ti que me levas, eu que te axudo, imos de xuntas ao cabo do mundo. Isto é unha celebración. Por que? Porque a música é o sector máis dinámico de toda a cultura galega. Non sei se reparastes nun detalliño. Levamos 800 anos cantando en galego. Sí, podes dicir, levamos, espera, que vou non repetir. Levamos 800 anos cantando en galego. Que maravilloso. Non é pa tanto. Sí, a ver, un mentiño. Aquela canción, como lle chaman este? Mía hermana fremosa, treides comigo a la iglesia de Vigo, o mar saído e miraremos las ondas. Dame un aplauso. Como lle chamaban a este letrista, a este vocalista? Como se chamaba? Martín Codas. Que ben levadiño. 800 anos cantando en galego. Como dixo Luisa Villalta, a música e a poesía son o mesmo. O outro lado da música, a poesía. A música é o gran soporte da alta poesía galega. Somos un referente. Creatividade en colectivo, sí, pero tamén responsabilidade en colectivo. Sabedes que os proxectos premiados, que van ser premiados, levan ao val
dun xurado competente, poderoso, pero tamén de todos vos. Foron premios abertos á votación popular. A ver que fixestes, Non, xuro que estuvo moi ben. E non vale eso, non, é que votei ao meu amigo, votei a miña amiga. Non, porque isto está moi ben feito e hai que votar unha serie de proxectos para que sexa, insisto, un gran cántico. En fin, e xa falei moito, empezamos coa festa. Vos preguntar, que queredes? E vos decides música. Compañeiros, compañeiras, neste oficio, que queredes? Música! Compañeiras, compañeiros, neste oficio, que queredes? Música! Se música queredes, música teredes. Primeiro bloque de entrega dos premios Martín Codas da música. Bloque referido a metal e heavy, a canción de autor, a blues, funk e soul, e tamén a música electrónica. Tengo papeliño con resultados, tensión e emoción. Nani Casal. Mira, Nani, achégate, queremos saber. Ti que me levas, eu que che axudo, imos de xuntas ao cabo do mundo. Boa noite a todos, moitas grazas a Músicas ao Vivo por invitarme a este acto. Moitos parabéns a todos os finalistas e a todos os que non son finalistas, porque o importante é a saúde. Como a saúde é importante, altri non. Ben, entramos na categoría de heavy metal e os proxectos finalistas son os seguintes. You Can Hide. Hair Anxiety. Rimmer. E o proxecto premiado Hair Anxiety. Moitas grazas a todos por estar aquí, por acompañarnos. Rodri, por favor. Prosigue. Buenas noches. La verdad es que no teníamos, no sé decir esperanza o ninguna idea de que podría pasar esto. Incluso estoy ahora con el móvil porque estaba redactando algo para poder leer, por si ocurría. Y nada, lo primero, un fuerte abrazo a las bandas con las que compartíamos categoría, a You Can Hide y a Rime, que también se merecían el premio, pero bueno, al final esto es así, ¿no? Simplemente decir rápidamente que bueno, este proyecto comenzó en la pandemia, en un momento muy difícil para la música porque no se podía tocar en directo. Entonces simplemente nada, agradecer a la gente con la que compartimos todos esos momentos. Eloy Pascual, que grabó con nosotros para el álbum con el que hemos ganado. También a la gente con la que trabajamos en los videoclips y en general a toda la gente que ha venido a un concierto, ha comprado algún disco, nos ha apoyado de alguna forma, una camiseta o han pagado una entrada. Nada más, simplemente muchas gracias y suerte a todos ahora. Ben, agora toca a categoría de canción de autor ou autora e os proxectos finalistas son Canta miña compañeira, miña Antía Muiño. compañeira, canta.
Guadi Galego. Existe a manxa pode ser de todos. A Pedreira. Todo país e aldeia, xa te espero de bella na Saba Negra. Todo país e aldeia. E o proxecto premiado é Guadi Galego. Hola, boa noite. Bueno, pois, a última vez que me deron este premio non tiña nada preparado. Entón, quedei fatal. Entón, hoxe pola mañá escribín aquí unhas palabriñas que podían ser outras mañá, pero as de hoxe eran estas. Entón, quero primeiro felicitar a todas as premiadas e nomeadas e as que non chegaron a estalo tamén, especialmente a Antía Muiño, Saiba Nova, grande música, e a miña compa, socia, unha das artistas máis brillantes que coñezo, Uxía Pedreira. Todas somos necesarias para crear un universo plural e propio. Levo 27 anos na música, ás veces con moito esforzo, pero todas sentíndome absolutamente privilexiada. Estou tan tola que me creo que podo facer un espectáculo como Síntese Horizonte con 9 persoas en escena e 6 persoas abaixo do palco traballando. Por iso construín esta familia que me entende e atende, e a que entendo e atendo, e que transita comigo neste camiño. Por iso este premio é desta equipa, a de Síntese Horizonte. Esta peña increíble, supertalentosa, superxenerosa, Paula, Roxo, Rubén, Rocío, Inés, Marina, Uxía Pedreira, Faia Díaz, que non chegou a tempo, Isaac Palacín, Guillerme Fernández, Laura Iturralde, José Faro, Manolo Dourado e toda a xente de Cultura Activa. É a que me fai seguir creendo. Eu, que son unha sentida, emocionome coa música, coa de moitas de vós, coa das novas propostas e tamén coa das vellas, algunhas consolidadas e outras que nunca chegaron a tal, porque non era o momento ou porque ninguén apoiou. Inspírome na vida de moitas para seguir facendo as miñas pequenas cancións que salvan a miña. Reivindiquémonos na pluralidade dos palcos e nas propostas para ver compañeiras e compañeiros en distintos espazos ao que non lles é fácil chegar. Apostemos por unha escena cada vez máis forte. Para iso, debe ser diversa no que ofrece e debe seguir loitando por adquirir máis dereitos, demandando espazos reflexivos e afectivos, non centrados exclusivamente no capital e no divertimento, tanto para artistas como para o público, que, por certo, paga os seus impostos. Palestina vencerá e altri non. Toca agora a categoría de Blues, Funk e Soul. E os proxectos finalistas son... Brais Morán e Nassau Funk. Deitado nunha esquina sen aprender
O Cadelo Lunático. Martin Saneiros Band. E o proxecto premiado é Brais Morán and Nasa Funk. Moitísimas grazas. A verdade é o terceiro recoñecemento que facedes desde o público, non só de Músicas ao Vivo, este ano tamén, público xeral que podía votar. Para min é un placer porque levo facendo música moitos anos, apostando por cancións diversas, non só funky, non só a música de raíz, senón que me gusta compartir. E tamén é o primeiro ano que subo aquí acompañado desta Nasa Funk, Fran Castro, Antón Torroncho, Manu Seoane e hoxe falta Xavi Cid. Tamén temos traballando hoxe, querido técnico, Max Ferreiro. E tamén teño que dicir que cada vez que miña irmá Claudia Morán ven a unha gala, dadesme este recoñecemento, así que algo terá que ver ela tamén. Bueno, por suposto, quero compartir, como sempre fixen ata agora, este recoñecemento, este premio con Cadelo Lunático, amigo meu, tamén con Paula Martins, Aneiros, meréceno tanto como a nós, que estamos aquí. Aproveitar para agradecer a Arturo Vaquero, productor incansable, que me coñece mellor que ninguén na maneira de producir música, saber que busco, que quero en cada momento e estar confiando sempre en min, casi diría desinteresadamente. Por último, creo tamén que estaría moi ben dicilo, porque penso que somos moitos músicos que estamos traballando, que traballamos todo o ano, que traballamos inverno, facendo salas, incluso estando vacías, e seguimos traballando porque queremos tamén ter ese oco e ese espazo na música. É certo que non todo o mundo pode estar, pero que aquí sigamos traballando e que non pare nunca a música. Grazas. Ben, toca agora a última categoría neste bloque, é a música electrónica, e os proxectos finalistas son... Mondra. Lontreira. Grande Amore. E o proxecto premiado é Mondra.
Moitísimas grazas. Isto era do icónico Nuno Pico, a xente equivocouse. Pero moitísimas grazas de verdade. Isto é voso tamén, Grande Amor e Lontreira. Estou moi agradecido porque o meu primeiro traballo, Ardén, que fixen con moito agarimo a carón de Berto, este premio tamén é seu, e onde tentamos sempre xuizos buscar novos diálogos entre a nosa música de pandeireta e outras músicas. Estamos moi orgullosas deste traballo, moitísimas grazas por recoñecelo. Este premio, por suposto, tamén é de toda esta xente que me acompaña todos os días. Grazas, Xulia e Artur, por ser os meus piares fundamentais. Grazas, Adela, porque non sei onde estaríamos sen ti, a verdade. E grazas, Seispés Producións Creativas, por creer neste proxecto dende o inicio e por acompañar esta tolemia que parece que non ten fin ás veces. Quero agradecerlo tamén á miña xente, Fer, as miñas amigas, a miña familia, mamá, quérote, papá, estás aquí hoxe, creo que és o meu fan número 1, sabes mellor que a min onde estou cada día. Moitísimas grazas, de verdade. Boa noite. Cousa tan bonita. Ti que me levas, eu que che axudo. Imoslle xuntas ao cabo do mundo. A ver, pero hai pouca retentiva aquí. Vamos a ver. Ti que me levas, eu que che axudo. Imoslle xuntas ao cabo do mundo. E cando eu diga Medre o Talento, vos que tedes que decir? Medre. Vos decir, Medre o Talento. Medre. A gran celebración da selva diversa da música galega contemporánea, 11ª edición dos premios Martín Kodax. Dixo Luis Xoane, queremos facer feliz o mundo coa nosa diferenza. Tranquilo, don Luis, que estamos cumprindo. Este pequeno país, Galiza, chantada na fin do mundo, está producindo músicas a eito para solás de todo o planeta. Músicas con a grande, proxectos de mulleres, unha diáspora absolutamente maravillosa. Pero un momentiño, houve outra diáspora nos anos 50 da que nada sabemos. Sabedes diso? Sí ou non? A ver, quen o sabe? A ver, listilla. Non, é que aquí veñemos a aprender. Bueno, pois acaso logo temos o debate. E o gran responsable desa diáspora dos músicos galegos polo mundo todo foi o arcebispo de Santiago, Monseñor Quiroga Palacio. Non entendo nada. O arcebispo prohibía aos músicos tocar durante toda a Cuaresma e durante toda a Semana Santa. Casi 2 meses a velas vir. Ou cambiabas de chollo ou marchabas polo mundo. E marcharon polo mundo. E un de Punquivedra, Diosiño, triunfou por Finlandia. E outro de Punquivedra, o señor Moldes, o trompetista, que logo foi director da banda, con seu grupo das Mariñas, Los Españoles, tocou en Xapón e grabou un disco en xaponés. Sabides algo disto? Di que sí, di que sí. Non, é que ese é o problema. Isto é unha celebración, pero temos que coñecer a nosa propia historia musical. Pero bueno, avancemos. A historia da música galega mudou no ano 64 en Suiza, Montré. De gusto, estades todos atentos, todas atentas. Que pasou? Pois ali, para a emigración, familias obreiras, traballando en condicións moi duras, fixose un baile de 2 grupos galegos. Los Españoles, o grupo do fillo do Ferreiriño de Horto, de Moldes, e os Tamara. Un baile bonito, así foi que empezaron papá e mamá, emocionante, ata que Candelas tivo unha idea. Dixo, vou cantar unha peza en galego que me aprendeu un obreiro de Bazán, que lle chaman Manso. E cantou: Galicia, que bonita son as túas festas, que mozas garridas enamoro delas. Aí acabou o baile. A xente toda empezou a chorar emocionada e cantaron esa canción en bucle. A emigración en Suiza reclamaba música en galego. Afortunadamente, Prudencio Romo dos Tamara estaba disposto para llela dar. Por qué? El nunca estudara, non tivera ninguna clase de galego no franquismo, pero dicía que no instituto, ali en Noia, entrabas na biblioteca, podías consultar todos os libros, excepto un andel, a man dereita,
que tiña libros en galego e que non se podían ler. Alucinante, pero pasou. Como di Cénzar, a fascinación polo prohibido. Basta que non se poidese ler para que cando non estaba o conxerxe ras, devorase esa literatura. Devorase a Rosalía de Castro, a Curros Enríquez, a Francisco Añón. E logo, coa voz de Pucho Buedo, fixo a música máis grande, cancións eternas. Levaime, levaime, airiños, como unha folliña seca. Por certo, en ninguna clase de literatura ninguén me falou de Prudencio Romo. Pido un grande aplauso para o mestre de Noia, Prudencio, e para todos esos artistas que viaxaron polo mundo e levaron a nosa cultura. Prudencio Romo era tan espectacular, tan grande, ese mestre, que foi quen de transformar unha foliada de corte tradicional, a foliada de Bela e Xoán. Aí veñen as lanchas do xeito, pescando sardiñas a eito. Transformou unha foliada tradicional en canción yeye. Sabédela, máis ou menos. Veña, cantade comigo. 1, 2, 3. Aí veñen as lanchas do xeito. Esas palmas. Pescando sardiñas a eito, aí van pola banda do mar, para Rianxo marchán a pescar. Facémolo ben, pero precisamos unha guía. Unha voz poderosa, unha cantante heavy. Do grupo Iller Platypus, que significa ornitorrinco excitado, reclamamos a voz absolutamente maravillosa de Inés Naya. ¡Medre o talento! Nunha lanchiña de vela pase o mar da Marola. Nunha lanchiña de vela non vi cousa máis bonita. Ai, nin penso volver a vela. Non vi cousa máis bonita. Ai, nin penso volver a vela. Ei, veñen as lanchas do xeito, pescando sardiñas a eito. Ei, van pola beira do mar, cara a Rianxo marchan a pescar. Ei, veñen as lanchas do xeito, pescando sardiñas a eito. Ei, van pola beira do mar, cara a Rianxo marchan a pescar. Para Bombiño Ribeiro, para empanadas Betanzos. Para Bombiño Ribeiro, para empanadas Betanzos. Para berberechos Moia, para sardiñas Rianxo. Para berberechos Moia, para sardiñas Rianxo. Ei, veñen as lanchas do xeito, pescando sardiñas a eito. Ei, van pola beira do mar, cara a Rianxo marchan a pescar. Ei, veñen as lanchas do xeito, pescando sardiñas a eito. Ei, van pola beira do mar, cara a Rianxo marchan a pescar. Ai, la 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 la, ai, la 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 la, ai, la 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 la, cara a Rianxo marchan a Orquesta Bravú Xangai con Inés Naya en homenaxe ao grandísimo Prudencio Romo. Moitas grazas por darlle luz a esa música tan linda. Gracias a vosotros. Pois somos un po de artistas, a dinámica continúa, así que imos ca o segundo bloque de entrega de premios. Lemos as categorías. A ver, das aquí? Sí. Folk, Tradicional. músicas do mundo e mestizaxe, banda de música popular. Moi ben, e vai
ten o sobre co resultado Castor Castro. Adiante. Vamos por aquí. Medio talento. Aí, estamos facendo moi ben. Moitas gracias, boas noites a todos e todas. É un placer estar con vos, gracias á Organización a Música ao Vivo por contar comigo para presentar este bloque. Na categoría de música folk, os proxectos finalistas son... Caamaño e Ameixeiras. Susana Seivane. Para bailar veño eu, para De Ninjures. para tocar o pandeiro, viva quen o ten na man. Veño de bailar morena, veño de bailar, veño de... Moi ben. O proxecto premiado é Caamaño e Ameixeiras. ¡Qué alegría! Moitas gracias. Bueno, hoxe falo en nome tamén da miña compi Isabela Caamaño, que hoxe non pode estar. E que sorte que teño de compartir vida e música con unha persona e unha música tan increíble. Non creo nas medias naranxas, pero se houbera algunha na música, Isabela sería a miña. Bueno, este disco non sería posible sen un montón de xente linda que temos ao noso carón, que son Heavy, que posiblemente é esa persona máis guai que coñezo, Antonio Prado, Melania Freire, Judita da Taberna, David Silva, Playplan, creo que non me esquezo de ninguén. Bueno, sí, das nosas amigas, das nosas familias, das nosas parellas, bueno, da parella de Isabela, porque eu non teño parella. Bueno, non teño parella, non ni bueno ni nada. Sí, este disco fala de ritoloxía popular galega e para isto naciu dunha investigación que fixemos fermosísima, guiada por Rafa Quintía, o antropólogo, a que lle estamos tremendamente agradecidas, e cantamos os filtros de amor, os exorcismos, a purificación, os corpos abertos, aos loitos, as mortes dulces e húmedas, pero tamén as mortes amargas, porque temos ritos para curar, ritos para namorar, ritos para celebrar, que as nosas aboas xa o sabían todo. Así que, moitísimas gracias por este premio, pero o mellor premio é que nos escoitedes. Así que, xa sabedes. Moitas gracias. Moi ben, seguimos agora ca seguinte categoría, música tradicional, e os proxectos finalistas son... Malvela. Mediarea. Os Melidaos. O proxecto premiado é Os Melidaos.
Pois moitas grazas a todas e a todos por este recoñecemento que nos chega dunha maneira totalmente, a verdade, que inesperada. Nos queremos saudar aquí aos nosos compañeros de Media Area e as nosas compañeras de Malvela. Porque de verdade que o mellor deste premio é a posibilidade de ter este trato máis pecho con eles e poder compartir con eles outro día na adega e hoxe aquí. Tamén queremos dedicar este premio ás nosas familias que nos acompañan nos todos os momentos, non só nos momentos bons, sino moito máis importante nos momentos malos, que tamén nos hai. Despois queremos dedicar tamén este premio a todas aquelas persoas que formaron parte deste proxecto Melidaus, que o ano que ven faremos 25 anos xa traballando. E despois, de maneira moi especial, queremos ter hoxe unha lembranza para todas aquelas organizacións, para todas aquelas mulleres, para todos aqueles homes que entenden como a nós que neste tipo de música, da música tradicional, o máis importante non é o intérprete, o máis importante é o interpretado, que é a nosa música, porque lembrade todos que a música tradicional é un tesouro que compre conservar. Grazas e Medrio Talento. Moi ben, a seguinte categoría é Músicas do Mundo e Mestizaxe e os proxectos finalistas son... Catuxa Salón. Yo vengo de los mares que rezar por estas penas, camino ya... Raposa. Niño que choro pouco de amore. Woiza and the Galician Messenger. O proxecto premiado é Catuxa Salón. Bueno, pois moi boa noite a todas e a todos. Eu recollo este premio, bueno, nos recollamos este premio en representación de Catuxa Salón, que ela, bueno, pues, non pode estar aquí hoxe por motivos de traballo. Eu agora mesmo debería ter na miña man, sabedes, o típico papeliño para ler con todos os agradecementos, pero polo que sexa, pois iso non pasou. En calquera caso, bueno, tive a oportunidade de falar hoxe con Catuxa, intercambiar un pouquiño, bueno, pues que querería decir, non? Si hoxe nos tocara estar aquí arriba. E, bueno, trasladamos un pouquiño o que ela me dixo, non? Quería, bueno, pues dedicar este premio á súa familia, bueno, a súa familia argentina, contaba ela, pois, para por terlle trasladado todo este amor polo folclore e pola música de raíz. Logo quería, bueno, pues, facer unha mención aí especial ás súas compañeiras de directo e de proxecto, que son Lucía Cortiñas e Judith Almeida. Non podo poñer audio. Pai. Bueno, vas a escoitar, non me deixa poñelo, o sea, non se pode poñelo audio, pero bueno, aquí está Catuxa atendendo vos a todos. E bueno, nada, xa para rematar, bueno, quería tamén eso, pois compartir este premio ela coas compañeras de categoría, que, bueno, pois Boiza e, sobre todo, bueno, tamén Raposa, María Villanueva e Rubén Abad, que son compañeras tamén. Nada, agradecerlle ela tamén a Urdime, que pois é a súa casiña da que formo parte, a súa distribuidora. E nada máis, moitísimas grazas a vos por votala, por escoitar a súa música, por ir aos concertos e a música ao vivo. Gracias.
Bueno, na última categoría deste bloque, bandas de música popular, os proxectos finalistas son... Agrupación Musical de Goián. Banda de Música Municipal de Silleda. Banda de Música Unión de Gulans. E o proxecto premiado é Agrupación Musical de Goián. Bueno, yo os he traído papeliño tamén, porque senón é un pouco difícil. Boas noites, estamos encantados de estar aquí, é un luxo para nós e nos hace moitísima ilusión. En primeiro lugar, imos felicitar a... Porque competir con Silleda, a banda de Silleda e con Gulans xa foi mérito estar aquí, o sea que felicitamos a eles tamén por ser finalistas. Despois, felicitar a todos nós, que somos moitos, os que fixemos este proxecto. A banda de Goián ten máis de 60 músicos, entre eles hai uns cantos aquí representantes, estamos representantes da Escola de Música, estamos representantes joaneiras dos Chabellos, que foron os que fixeron o proxecto conxunto con nós. En concreto, Joaneiras foi o compositor e o director de Chabellos. Bueno, pois enhorabuena a todos eles, porque foi un traballo en equipo e un concerto espectacular. Ademais, tamén, imos felicitar, agradecer a organización destes premios Martín Codas da música, porque nos parece que é unha plataforma onde se visualiza o estado da música en Galicia en todas as modalidades. Eso é de agradecer. Moitas gracias por facer o posible. E, finalmente, pois, vou tirar por la miña banda. E por lo que nos toca a reivindicar un poquito a posta en valor das bandas de música popular, que son tan numerosas en Galicia. Son agrupacións modernas, actuais e abertas a toda a xente. Impulsoras de formación musical da mocidade dentro das súas escolas de música e que manteñen o acervo cultural e musical ao longo de tan longo percorrido no noso territorio. Somos moitas bandas, non sei se estamos tan ben consideradas como deberamos, pero neste caso agradecemos formar parte deste mundo da música e dos premios Martín Codas. Que as bandas sigan por moito tempo, porque en concreto nós levamos 26 anos funcionando, tenemos unha idade media, pero Galicia ten un potencial brutal de bandas. Queremos facer ese chamamento. Gracias a todos. Hola, boa noite.
Bueno, en representación de Chabellos, gustaríame, pois, o primeiro, darlle as gracias a Carlos Díaz, que foi o promotor deste espectáculo. Por suposto, a agrupación de Goián, musical de Goián, que sin ele sería, pois, imposible poder facer isto. E nada, pois me toca un pouco tamén, en representación de Chabellos, adicarlo ás nosas familias, que somos un grupo bastante nutrido. E nada, moitos parabéns a todos e a todas por estar hoxe aquí e esperamos que a música siga para diante. Gracias. Insisto, que cousa tan bonita. Esta gran fraternidade, músicas ao vivo, efectivamente, as bandas de música, ese sol que sai de Grecia porque canta todos os días Orfeo para que agrome do mar, mañán, que bonita mañán, sigue polo carro do ceo e deítase nesta fin do mundo porque están tocando os clarinetes, os saxos, os bombardinos de todas as bandas, un cántico absolutamente maravilloso. E seguimos cos petiscos eruditos, non para quedar diso de eruditos, sino para que teamos conciencia que este é un traballo en espiral, que son moitas xeracións de músicos creando. Falábamos antes de que a música galega tivo un punto de inflexión en Suiza, en Montré, e non o sabíamos. Agora vai outro clásico dos clásicos da música galega que naceu en Ceuta. Vou repetir e dicides vos, outro clásico dos clásicos da música galega que naceu en Ceuta. Nunha garita de Ceuta. Ali estaba un rapaz de Lugo, estaba mal, porque claro, estaba aburrido, facendo a mili, nunha garda. Estivolle ben, porque foi de voluntario. Quen lle mandou? E fixo algo prohibidísimo. Na garda, puxo a ler un libro. O libro chamábase Longa noite de pedra. Ao remate desa longa noite de garda xa estaba creada unha canción. Irmãos, anque as nosas palabras sexan distintas, e ti negro e eu branco, entendo semellantes as feridas, como un irmão che falo, como unha irmá che falo. Eu falo de Xosé Luís Rivas Cruz, de Mini e do seu grupo Fuxan os Ventos. Aplauso para as mestres e para as mestres. E como vedes, teño dous micros. Non é para cantar en estéreo. Non, é que estou certo que aquí ten que haber talento eito para facer unha versión contemporánea dese clásico que ten máis de 50 anos. Vou dar unha volta así ao show. A ver, quen se anima a cantar Irmãos? Por favor, que? Ui, que caso, neno. Que, animade, vos. Ui. Non, aquí xa así empezamos mal, Tranquilo, non te agobies. Foi así un golpe. Ves unha persona hierática, como unha esfinxe. Pero noto que no seu interior hai un lume profundo, transformador. Cedo o micro a MJ Pérez. Hola, Xurxo. Ponte de pé, veña. Ti sabes a canción, non? Desde pequena. Algo sei. Sí, sábela. En que, cantámola, entón? Cantámola, Pues veña. veña, vamos para arriba. Dalle aí, dalle que tes. Aparte quería comentar, MJ, aproveitome da tua presenza deste talento de Arzúa, porque aí o pon 11º Premios Martín Codas. Este é un proxecto absolutamente esparexido, perdón, absolutamente consolidado. Esparexido estábamos antes, cada quen polo seu rego, ofuscados con esa idea maldita. Éxito. Éxito, que é iso do éxito? É a expresión do capitalismo levada á música. E vos destes un paso cara adiante, e ti, un día, decidiches mollarte. E meticheste na directiva. Como foi isto? Metime, máis ben, foi un pouco accidental, pero realmente sempre lembrarei a anécdota que vai ligada a esta gala, que é un día ao final da gala, eu como socia pois estaba falando cun compañeiro que é Xoán Curiel, ao que admiro moitísimo, e eu lembro de estarme queixando de cousas, e dicir, por que isto se fai así, por que isto se fai asado? E el díxome, oiches, pero mira, ti vas ás asembleas? Eu, no. Díxome, Contando batallitas en el bar, recoméndoche que empeces por aí, por ir ás asembleas, e depois contasme que tal. Efectivamente, eu dixen, ten toda a razón do mundo, vou empezar por ir ás asembleas, e dinme conta de que, claro, para algo están as asembleas. E despois, accidentalmente, acabei na directiva. Foron 5 anos nos que sachamos moito, pero aprendimos moito, xunto con todas as compañeiras, que hai compañeiras que están por aí. E é algo
que toda a forza para a directiva que está ahora e para as que virán e para as que estiveron. A ese aplauso poderoso. Somos un referente para este país. Non o ia contar, pero bueno, contar. Cando as miñas fillas, agora xa teñen unha edade, tiñan 8 anos, eran xemias, son xemelgas, vinas vendo na televisión, nunha televisión pública, en horario de máxima audiencia, un programa obsceno. De que programa falo? Do telexornal? No, tamén chegalle ben. Non, chamábase Operación Triunfo. Claro, claro, como se lle pode dicir a unhas nenas de 8 anos que a música é para triunfar? A música será para outra cousa, para construirmos mundos felices todas e todos xuntos. E cando se expulsan, que? Nunca vi unha expresión máis grande de hipocresía. Cando se expulsan e fan eses vídeos. Ha sido unha experiencia maravillosa, cabrones, vamos matar a todos. Ben, clásico dos clásicos da música galega. Irmãos, irmás, queres dicir algo sobre esta canción? Que me fai moitísima ilusión cantala. E eu faime doble ilusión, como penso que esta comunidade, o grande cántico á fraternidade. Me poño por aquí, porque vou marchar por este lado. O grande cántico á fraternidade. E a fraternidade, a solidaridade, hoxe chámase Palestina. Que remate a guerra. Que paren os asesinatos de persoas inocentes. Vida e dignidade para Palestina. De Xosé Luís Rivas Cruz, Mini, de Fuxan os Ventos, na voz de MJ Pérez. Irmãos, irmás, cantade con nós. Arriba! Camiñan ao meu rente moitos homes. Non os coñezo, son mestrano. Pero ti que te encontras a la lonxe, máis alá dos desertos e dos lagos, máis aló das sabanas e das illas. Como un irmán che falo, como un irmán che falo. Se túa a miña loite, se choran os meus ollos o teu pranto, si os nosos soños son iguales. Como un irmán che falo, como un irmán che falo. Aunque as nosas palabras sexan distintas, en ti negro e eu branco, entendo semellantes as feridas. Como un irmán che falo, como un irmán che falo. Arriba! Por enriba de todas las fronteras, por enriba de muros e valados, si os nosos berros son iguales. Como un irmán che falo, como un irmán che falo. A ver como é. Aunque as nosas palabras sexan distintas, en ti negro e eu branco, entendo semellantes as feridas. Como un irmán che falo, como un irmán che falo.
J. Pérez e Orquesta Bravú Xangai. Mi madriña, que festa montaches, Ainda se pode montar máis, non, Cris? Aí estamos, sempre un paso máis cara adiante. A palabra, a música, que ten que ser tamén palabra e compromiso. Aí, con densidade e con profundidade. Imos dar paso ao seguinte bloque de grupos finalistas. Bueno, lera porque está un pouquiño tal, rock e punk, urbanas, orquestras, grupos e música de verbena, clásica e música contemporánea. E ti lee o nome da persoa que trai o misterio, que vai resolver o gran enigma. Que será Janet Pérez. Aplauso poderoso a Janet, da Orquestra París de Noia. Boa noite a todos e todas. Bueno, antes que nada, dar as grazas á organización por convidarme a este evento tan maravilloso da música. Nada, os proxectos finalistas na categoría de rock e punk son Moloch, Terbutalina, Matt Martin Trio, o proxecto premiado é rock... Ai, espera. Espérate que no... Terbutalina. Bueno, moitas gracias por este premio. Queríamos darlles parabéns a todos os proxectos nominados e agradecer este premio ao meu fillo Lois e ao fillo de Mon Martiño, que máis ou menos miden como premio. Así. E tamén queríamos agradecer este premio a Tataraboa, da nosa manager Patricia Hermida. Medre o talento! Queríamos agradecer tamén este premio a un primo que está na América do noso técnico Tomás Ajeitos. Medre o talento! E tamén unha tía solteira do noso baixista Torres, que hoxe non pode estar aquí. Medre o talento! E bueno, tamén queríamos agradecer, por suposto, ao bisneto da bisaboa de Diego, ao tío dos sobrinhos de Miguel e, por suposto, ao pai da miña parella. Bueno, e non pode quedar atrás o irmán gemelo de Antonio de Folk Records. Medre o talento! Gracias. Bueno, na seguinte categoría, os proxectos finalistas son... músicas urbanas, perdón. Os proxectos finalistas son... A verdad que non las quero, as feridas do amor. As Di, Porque dixo un veneno. Hidden, C. Mirazo, O proxecto premiado es... Hidden.
Moitas grazas. Bueno, sabedes cando a xente di non me trouxen papel, ou trouxen un papel e di a mí non me fai falta, así, non, bueno, pois sí que me facía falta. Bueno, a ver, moitas grazas primeiro de todo. Vale, vou empezar co que sí que tiña preparado. Quería dicir, antes de nada, que a música é colectiva, vale? Eso é algo que aprendí nestes últimos anos e por eso é que quero agradecer este premio. Dios mío. Mira, para empezar, a miña mãe, porque nacín, no? Vale, perdón, vou intentar ir rápido. Vale. Chris Indian, este chico de aquí, vale? Comezou comigo casi do principio e, de feito, quería agradecer tamén a David Vázquez, que foi o meu primeiro produtor e que nos presentou a Iago por estar sempre comigo. Quero tamén aproveitar para agradecer ao meu equipo, a Aldea, a Jota, a Cemirazo, increíbles. A de Ninjures, amo de Ninjures. Veño bailar morena. Vale, a ver, perdón, TDAH, perdón. Vale, entón, o dito. Vale, eu quería dicir moitas grazas por este premio, a música colectiva, por eso. O máis importante de estar aquí todos reunidos é dicir que temos que acordarnos sempre de que para chegar aquí hai moitísimo traballo, que detrás de todo bonito, a maioría dos músicos, das músicas, dos músiques, temos, bueno, pois arrastramos a triste realidade de ter que ter 2 ou 3 traballos, no? Que non todo é tan bonito como parece. Entón, quero deixar a mensaxe de que vai sendo hora de quitar a precariedade da música, da industria, do audiovisual tamén, porque Hidden non é só música, Hidden tamén é audiovisual, é visual, e por iso quero tamén agradecer a todo o equipo maravilloso de xente que me acompaña dende o principio, a que sigue, a que se uniu polo camiño, a que se quedou atrás, a cada persoa que dedicou un momento da súa vida en apoiarme, falar comigo, e simplemente a todos vos por estar aquí esta noite, por votarme, a que non me votachedes tamén, porque eso significa que vos podo facer cambiar de idea co que vai sacando máis adiante, como a semana que ven que vou sacar o meu próximo single. Unha vez máis, mañá o anuncio, así que isto é unha exclusiva, unha vez máis, sale o 23, todo o mundo escoitalo, mil grazas, de verdade, xa marcho, perdón por falar tanto. Bueno, seguimos con a siguiente categoría, un placer poder mencionarla, y es orquestas, grupos e música de verbena. E os proxectos finalistas na categoría es América de Vigo. Burgas Big Band. Os que se miran, tan extraños son, os que suspiran. Orquesta Charleston Big Band. O proxecto premiado é América de Vigo. Bueno, boas noites. Joder, que nervios.
Antes de nada, compartir o premio cos compañeros de nominación, coa Burgas Big Band e coa Charleston, enormes compañeiros. Para eles tamén é o premio. Son grandísimos compañeiros e vamos xuntos na carretera. Segundo, agradecer a Músicos ao Vivo, primeiro, que manteñan a categoría de grupos, orquestas e músicas de verbena, que siga viva, porque existe a verbena en Galicia. E gracias pola nominación que nos deron os socios de Músicas ao Vivo e gracias a todo o público en xeral por votar por este proxecto, que o único que pretendemos é manter vivo o rock and roll dentro da verbena despois de 48 anos. Moitas gracias a todos. Bueno, seguimos con la siguiente categoría. Os proyectos finalistas en la categoría de música clásica y contemporánea son Fabio Álvarez, Carme López, Juan Eiras, o proyecto premiado es Carmen López. Moi boas noites, pois Carme hoxe non pode estar aquí, pero sí nos deixou papel, sí nos mandou recado, así que pasamos a ler as palabras de Carme. Súmome ao resto de compañeiras agradecendo e parabenizando a organización, patrocinadoras e nominadas de categoría, e desculpo a miña ausencia tendo que dedicar este tempo ao coidado tanto da miña cadeliña como da miña saúde mental. O proxecto co que tivestedes a ben premiarme xira arredor dun álbum e dun directo baixo o nome de Quintela, e que ten como xerme primario a necesidade de atopar unha linguaxe para o meu instrumento, a gaita, afastada do imaginario do gaiteiro masculino, forte e que ocupa moito espazo. A necesidade de traballar dende a perspectiva de xénero non responde a modas nin visións oportunistas, senón a propia experiencia, tanto persoal como profesional, nun contexto patriarcal. Últimamente, teño reparado moito na necesidade imperiosa de poñer os coidados no centro das nosas vidas, e é que os modelos de éxito que temos no noso imaginario non fan senón imposibilitar unha vida na que nos preocupemos tanto do noso entorno familiar como a de nós mesmas. É maravilloso irse de xira, facer mil concertos, ser visible como artista en medios e redes, pero aínda que a música para todas nos está marcada polo cariño, o esforzo e a paixón. A súa faceta laboral non pode ir en detrimento do que é realmente a vida. En este senso, para as mulleres é tan complexo chegar a ter unha carreira musical porque en nos recaen non só os coidados, senón o peso mental de ter que facernos cargo deles sempre en primeira persoa e en moitas ocasións sen axuda para compartilos. Eu estou tendo realmente sorte con este proxecto. Está tendo un alcance que nunca imaginei para unha proposta que na miña cabeza soaba arriscada. Pero é que ademais teño o privilexio de contar con persoas que me apoian no proceso e coidan de min. Quintela é o nome da casa onde me criei, e non só a música está a ser unha extensión dela, senón tamén das relacións interpersoais arredor do meu proxecto. Meus pais, por suposto, Arturo Vaquero, que xa ten convertido o seu estudo non só nun lugar de traballo, senón en casa de comidas, gardería de cans, en definitiva, un lugar seguro. E as que hoxe están aí con vos para permitirme coidarme e descansar. A Nume Producións, Artur, Álvaro e Patri. Antes de rematar, só quixera pedirlle a quen se sinta ameazado polas medidas de participación feminina que se intentan tomar na selección de proxectos e de grupos en diversos contextos, que analice a súa perspectiva comparándoa coa de Galicia bilingüe.
igual non están moi lonxe. Moitas grazas e boa noite a todas. Mira, que reflexión, Talento creativo e talento reflexivo. En fin, xa levamos un tempo de celebración, deberíamos estar cansas, pero non, porque somos unha gran fraternidade. E se sabemos cantar todas xuntas, 3, 2, 1. Ti que me levas, eu que che axudo. Imos de xuntas ao cabo. Pero como dixo Miguel Ríos, esas palmas imprescindibles para rock and roll. Ti que me levas, eu que che axudo. Imos de xuntas ao cabo do mundo. Ti que me levas, eu que che axudo. Imos de xuntas ao cabo do mundo. Vai moi ben, ao final cantámola todas, invadimos o escenario. Hoxe está sendo un día bastante heterodoxo, por fin. Claro, estamos movendo os marcos. Sei que, literalmente, sei que hai profesoras e profesores de lingua galega aquí, pero eu teño que dicilo. É un mandato de Luisa Villalta. O outro lado da música, a poesía. A literatura galega, a castellana, a inglesa, a alemá, sempre se contou mal. Sí, ten moi boa letra, pero que faltaba? A música. Como empezou a literatura galega? Xo dixemos, as cantigas con Martín Codas. Resurdimento, Rosalía de Castro. Como se chama a obra de referencia de Rosalía de Castro? Agora non dis nada, non? A que sabía tanto antes. Bueno, vou dicir eu, non pasa nada. Cantares gallegos. Leva a música no seu propio título. E, sin embargo, non sei a vos. A min explicarme todo iso sin unha nota musical. Agora que sabemos moito de Muñeira Bella, grazas a Mercedes Peón e a todas as compañeiras ata chegar a este tempo de esplendor, entendemos moi ben como era o proceso de Rosalía. E a aldea escoitaba unha señora que botaba unha repichoca. Veña, esas palmas. Campanas de Bastavales, forte! Cando vos oio tocaremos Romeo de soedade. Elele, elele. Somos un pobo de artistas, música e poesía ao mesmo, mandato de Luisa Villalta. Sin embargo, un momentiño, estamos marxinadas. As persoas que fan versos para cancións non se nos considera poetas. Como nos chaman? Letristas. Ímolo dicir todos, pero con dor, chégalle ben. Como nos chaman? Letristas. Vale, quen son os principais letristas da música galega? Empecemos. Rosalía de Castro, Curros Enrique, Celso Emilio Ferreiro, Manuel María. Chámalle letrista a Curros Enrique. Bueno, xa estou indignado. Pero antes deso, cuidado. Agora quero falar do típico parviño, porque todos os anos hai un parviño. E teño localizado. Sí, teño moi localizado. Esa persoa que non é socia, que non se quere facer, que non acaba de facerse socia de músicas ao vivo, sin embargo, ven toda contentiña aquí a gala. Pero como se pode ser tan pasmón? Eu coñezo un. Eu mesmo. Pero, Xorxo, como es tan parvo? Como pode ser así? Non te das conta que isto é fundamental para darlle pulo ao noso oficio? Xa, me son un perquicero. Placa! Non te das conta que é fundamental que estemos asociadas para traballar con as administracións? Xa, me pasa que tiña un pouco de lumbago. Pumba! Non te das conta que é necesario esta concordia para traballarmos juntas para divulgar? Vale. Pois eso, parviño, o ano que ven, solucionado esta cuestión. Un detalle bonito, música e poesía. A mí nunca me pasou, pero sei de persoas que estades aquí que lle aconteceu. Ese transo da música, ese momento máxico. Colles un poema, comezas a ler o poema e polo camiño xa agroma a melodía que estaba aí guardadiña. Verdad que vos pasou algunha vez? Non pasou nunca. Bueno, vos poño un exemplo. Ao mellor, estamos en Pontedeume, anos 60. Todo no aire era Otis Ready, por todas partes. Bam, bam, baram, bam, bam, bam. Ven esas palmas. Bam, baram, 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 bam, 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 hey. Baram, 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 bam, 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 baram, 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 bam, bam. Había dous rapaces de Ferrol que veraneaban en Pontedeume, mellor dito, na outra banda do río, en San Martiño de Porto. Un deles era poeta, andaba coa súa libretiña, fixe uns versos, pasoulles ao outro amigo que estaba... Rachou a folla, arrincou a folla, mellor dito, sentado na liteira coa guitarra, e conforme estaba lendo eses versos, surdiu a melodía. E sabedes cal é? E ainda non vos dades conta.
Bueno, xa estou aí, xa me estupeou o efecto. Primos repetir, vamos. La, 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 forte. La, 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 outra vez. La, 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 la. La, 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 la. Arriba os brazos, veña, vai. Teño saudade, saudade teño de ti. Teño saudade de ti, meu ben. Teño saudade de ti. Oti Ready, alimento de Xavier Alcalá e do propio Andrés do Barro. Un aplauso para os dous e para esta rapaza tan culta que sabía o detalle. Imos vivir ese instante. Teño saudade de ti con Oti Ready. Un arranxo maravilloso que fixo un de Ferrol, Olivier. Aplaudide agora, aplaudide despois. E necesitamos... Pero ti esta non levas premio, tampouco... Necesitamos un referente. Alguén con currículum. Claro, eu tiño un curso de inglés, pero con eso creo que non vale. Currículum. Chouteira. Marful. A Descarga, o maior encontro entre a música galega e a música cubana, e unha creatividade absolutamente maravillosa, traendo os nortes de todos os nortes. Aplauso poderoso para Uxía, a Pedreira. Vou quedar aquí para darlle un bico. Teño que marchar, pero... As ondas na praia, brillo de prata no mar, raio de sol nos teus ollos, eu olhei no teu olhar. Unha gaivota no vento non paraba de danzar, os teus pasiños na areia xa te lembro, meu ben, porque tô com saudade de ti. Tô com saudade de ti, meu bem, tenho saudade, tô com saudade, saudade tenho de ti. Tô com saudade de ti, meu bem. Iso sí, xuntarnos de vez en cuando nada máis. Igual se xuntan os barcos ala no mar.
Wow! Somos un po de artistas, esta é unha apoteose. A Pedreira, a Orquesta Bravú, Xangai. Pero aplaudir máis forte, esta é unha loucura colectiva. Creatividade en colectivo. Pero queremos máis, necesitamos a tua palabra. Unhas declaracións. Pois, bueno, xuntarse de vez en cando na máis, igual se xuntan os barcos lá no mar, é porque alá arriba no norte, na miña vida, prácticamente ves un músico profesional. Entón, ver tantos xuntos, pois a verdade é que estou altamente encantada. Moitas grazas, porque adoro a nosa profesión, a respeto, a amo. Se tuvera que soñar alto, pois nivelaría por arriba os cuidados dos artistas. Sí, tamén nivelaría por arriba o noso talento. Que saibades que se algunha vez tedes un golpe do revés, unha grata boa enfermedade que nos dé información, un problema gordo na túa vida, pois está ben que teñades un sostén da familia, un sostén da comunidade, e mellor estaría que tuveramos un sostén real do noso oficio. Gracias. Cousa bonita. Falou Xía, falou ben. Creatividade en colectivo. Si marchamos, pero este novo bloque, jazz, músicas improvisadas, pop e indie, infantil, emerxente. E quen vai traer a carta do misterio? Pois Gustavo Almeida. Gustavo, avante, e Medrio Talento. Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça. Que lindo, que lindo. Que lindo estar aqui esta noite. Que lindo fazer parte desse coletivo que é a Associação Músicas ao Vivo. Que lindo escutar música em direto. Que lindo ter filhos galegos. Que lindo ir a Viratuche. Que lindo viver em Pontevedra. Estar ao lado de casa e vir aqui entregar os prêmios aos meus companheiros de profissão. Gracias. Esses são os projetos nominados na categoria Jazz e Músicas Improvisadas. Orquesta Galega de Liberación. Pablo San Mamet Trío e Benxamín Otero. Diego Alonso. E o projeto premiado é Pablo San Mamet Trío e Benxamín Otero. Moitas gracias. Felicitar aos compañeros que estaban na categoría, como a Orquesta Galega de Liberación, Diego Alonso, que, por certo, está en un crowdfunding de seu novo disco, e xa que hai unha asociación, pois está Diego a apoiarlo, non?
Decir, nada, todas as reivindicaciones, todo isto creo que están ditas, como ven, Diso Guadi, Hiden, creo que se chama así, disculpade, pero é un desastre para os nomes. Eso sí. Brais e Uxía. Nada, é un placer contar con estos músicos para o traballo, como son Benjamín Otero, Bruno Couceiro, e Iago Modiño, que hoxe non pudo vir. Nada, hai unha parte a xente que apoiou, a discográfica Central Folk, Yasmina, Chito e Maudo. Pouco máis queda, bueno, sí, Ramón, o técnico de son, e Rubén Montes, tamén outro técnico de son. Bueno, gracias. ¿Alguien quer decir algo? Se você disser que eu desafino, amor... Faltou me dizer uma coisa linda, que foi que ao entrar não estiveram os prêmios ali no chão, porque quando estava aqui preparando, dizem, vou nos atirar seguro. Encantou-me. Os projetos finalistas na categoria Pop e Indie são... Derrapan. Lucía Aldao. No me gusta. Este cuarto está forrado de dolor. Ambisántropa, no de... Mai. E o projeto premiado é Lucía Aldao. Grazas. Bueno, estou reaccionando realmente ben a este premio, porque noutros reaccionei regular, entón esta vai gañalo para ver que imos pa diante na vida. Moitísimas grazas a todas as persoas que están detrás deste premio, o público, Músicas ao Vivo. Moitísimas grazas a todas as persoas que están detrás de Pava, especialmente a David, Pablo e Pis, por ser unhas compañeiras incribles, sin ningún pero, ademais, pero sin ningún pero. Molaba que os premios tivesen dúas vidas. Unha vida a pé, antes do premio, que é a que coñecemos xa, que é a que se recoñece hoxe, que é o recoñecemento de todos os esforzos feitos, de todas as renuncias, de todos os placeres tamén. E molaba, sobre todo, que tivesen unha vida de pé, despois do premio. E que nos poidamos dicir dentro dun tempo que guai, acordádesvos do ano do Martín Kodax, que foi un ano cheo de contratacións e cheo de alegrías. Iso sería... sería bastante perfecto. Iso é o que nos desexo a nós, é o que vos desexo a todas as artistas de alcance medio ou pequeno. Non que se nos faga un oco, que se nos faga moitísimos ocos, por favor. E ojalá este premio se traduza en traballo que é, entre outras cousas, o que viñemos facer aquí. Contratación Urdime. Moitas grazas. Queredes dicir algo? Moitas grazas.
pau, é pedra, é o fim do caminho, é um resto de toco, é um pouco sozinho. Que ilusão far-me entregar esse prêmio, porque aqui empieza todo, na educação musical de nenos. Os projetos finalistas em música infantil são A Gramola Gominola. Uxía Lambona e a Banda Molona. Pacolas. De verdade, que ilusão. Meus filhos estão aqui e foram no seu concerto tantas vezes. O projeto premiado é Uxía Lambona e a Banda Molona. Moitas grazas, que maravilla. E que maravilla sair así con esta música en directo, por favor. Queremos darlle un forte aplauso ao gran traballo dos nosos compañeiros Pacolas e Gramola Gominola. Graciñas por facer música infantil de calidade. Pois estamos aquí moi contentos, a verdade. Estamos, ademais de celebración, estamos a cumplir 10 anos de Uxía Lambona e a Banda Molona, ou seja, que vemos este premio como un recoñecemento a esta trayectoria que levamos por parte dos profesionais e das profesionais da música, nin máis nin menos, ou seja, que moitísimas grazas ao xurado e moitísimas grazas a todos os socios e socias de Músicas ao Vivo. É moi motivante realmente ter isto aquí con nos, ou seja, que moitísimas grazas. Realmente, coller porque vendo este premio realmente vemos o agarimo do noso público, que ao final é o noso motor. Estamos aquí 10 anos despois gracias a eles, ou seja que moitísimas grazas á rapazada grande que leva a rapazada pequena a bailar e cantar con nos como atoliños. Moitísimas grazas á rapazada pequena por ser como son, pola súa espontaneidade, sinceridade, pola súa enerxía, por ese agarimo que nos mostran en cada mirada, en cada sorriso. De verdade que é maravilloso traballar con eles. Que máis? Por suposto, compartimos o premio con todos eles. Imos compartir tamén este premio, por suposto, con todas as persoas que forman ou formaron parte deste proxecto dende o principio, que sen eles tampouco estaríamos aquí. Igual quero mencionar especialmente a Olaya, que a nosa ilustradora, que realmente foi a que dibuixou a vaquiña Muxía, que é maravillosa, e que moitos anos en Galicia xa coñecen. Tamén quero acordarme de Luís por aguantarnos nas grabacións dos discos e aportar moitísimas ideas. Tamén dos videoclips, quero acordarme de Fon e de Javi. Queremos compartir, por suposto, que queremos compartilo con moita xente, non quero enrollarme moito, pero aquí varios do grupo temos fillos, ou seja que eles son a nosa fonte de inspiración moitas veces, ou seja que para os nosos fillos, para Dani, para Mara, para Elena, para Abril e para Sol, moitísimas grazas por comprender que nos traballamos moitas veces cando elas están de vacacións, non? E se tamén estamos aquí é porque
eu concretamente, xa falo por min mesma, está a miña nai, non? Coidando das miñas fillas, bueno, das nosas fillas, ou seja que... A miña nai, a nai de Diego, a Rosa, moitísimas grazas, porque se estamos hoxe aquí, grazas a vos, pero non por esta noite, que sí que están coas nosas nenas, senón por todas as días e todas as noites que realmente se quedan con elas. O sea, recorreron Galicia de arriba a baixo para que eu puidese dar teta ás miñas fillas mentras facía concertos. Ou seja que, de verdade que este premio é tamén delas. Nada máis, a verdade está aquí, estamos aquí a banda molona casi o completo, falta Javi, esa que lle queremos mandar tamén un saúdo. Son maravillosos, que vou dicir, estou falando todo, non sei por que me puseron aquí, porque eu falo moitísimo, pero nada, rapaces, moitísimas grazas, porque é un placer, de verdade, compartir tantas horas de furgoneta e de ensaios e de grabacións con eles. E nada, pois mira, xa que estou aquí de rollo, agradezolle moitísimo tamén a Sergio, o noso guitarrista, pois a idea da banda que saiu da súa cabeciña, ou sexa que, graciñas Sergio, graciñas a todos e a todas vos, e que viva a música galega! Están todos preguntando que canción vai cantar Gustavo Almeida agora. E tão de repente, teu nome não saiu da minha mente. Por quê? Porque vou apresentar os prêmios do Artista Emergente e nunca deixo de sentir-me emergente. Os proxectos finalistas son: Son a típica tía que de festa leva unha guitarra sempre as costas e entra nun garito e pensa que Leria. a xente lle mola. Ele di que son chulita, mais si di que se está ben. Vai bailar Carmiña, miña cara. Mondra. Gloria Pavía. E o proxecto premiado é Gloria Pavía. Moitas gracias. Vou ler o papel, porque senón... Bueno, non o vou ler, vou facer que o leo. O sea, ao revés. Ai, ai, ai. Bueno, faime moitísima ilusión isto. A verdade é que empecé a facer música cando coñecín a escena que había en Santiago. Hai máis ou menos 10 anos, cando eu era así super chiquita, o único que escoitaba era música xaponesa. E, bueno, para min o principal motor para crear é chegar a casa pola noite cada día, ultra inspirada, porque veño dun concerto increíble de xente brutal, de forma diaria. Entón, por iso quero agradecer moitísimo a todas as persoas que fan posible que haxa música en directo nas cidades, nas vilas en xeral, en calquera sitio,
porque é que haxa iso de forma recurrente, porque é super importante realmente o que mantén isto a pé, supoño. Tanto músicos como xente que programa, como os técnicos, técnicas e todos. E tamén, tamén quero agradecer moitísimo a toda a xente lindísima que vai aos concertos conmigo, en plan, todos os días, e que está aí todos os días. Para min é como unha familia enorme. Estou super agradecida de ter xente tan bonita alrededor de min todo o tempo. Grazas tamén a Músicas ao Vivo polo seu traballo, e parabéns tamén a Mondra e a Leria, que molan moitísimo. De verdade, estou super agradecida de estar aquí nominada con tantísima xente que está, que hoxe hai nominada moita xente que me gusta moito, entón estou moi feliz. E quero agradecer tamén moitísimo os meus compañeiros os meus compañeiros cos que toco, que foron, Dani Liñeira, con quen gravei o disco Novas Flores. Sobre todo, quero agradecer moitísimo a Rafa, Rafa Morales, que é un baixista increíble, que teño o inmensísimo prazer de compartir música, de crear e de facer cancións. E quero agradecer tamén a Anastasia, que é a miña profe, e en xeral os meus profes de música, porque sen eles non teria aprendido tanto. Estou falando moitísimo, perdón, ainda me queda un pouco. Obviamente, gracias aos meus amigos, Migui, Juan, Roy, que están aí, e tamén a Andrés, que está na casa porque ten que estudar, ou igual está nun concerto, non o sei, pero igual está vendo isto dende a casa, entón, grazas Andrés por todo, sempre. E tamén, sobre todo, grazas ás persoas que me inspiran e que me inspiraron para crear Novas Flores e para facer cancións e para todo. Grazas moitísimo a xente que está sempre aí, que sempre se pode estar, e que sempre me apoiaron e me axudaron a empezar a tocar en directo na miña cidade. Así que moitísimas grazas. Falou Gloria, falou ben, sí señor. Temos que repetir o berro porque Terbutalina deixou un nivel moi alto, pero estamos decaendo. Veña, 3, 2, 1, este tsunami. Medre o talento! Medre o talento! Por certo, falando de talento, hai alguén de aquí de Ourense? E que saberás? Listilla. Pois sabía, estuvoche ben. Porque é fundamental, Ourense na cerna da música galega contemporánea. Hai un profesor brasileiro, un cantor, chamase Miguel Wisnik, que di que todo o planeta Terra é periferia do que acontece musicalmente en Estados Unidos. Pero, sin embargo, Brasil é tan potente que todo o que chega a Brasil convértese en brasileiro. Eso dedicado a Brais Morán. Claro, todo é periferia excepto Brasil. E eu digo, todo é periferia excepto Brasil e Ourense. A ver, é que é verdade. En Ourense, moito antes de Manu Chao, xa se inventou a música mestiza. Estou falando dun clásico de gasolineira absolutamente maravilloso, a charanga do Cuco de Velle. A ver como é o coro. Se vas a San Beniti, se vas a San Beniti, se vas a San Beniti, Benitiño. Esas palmas, non vayas o de paré, non vayas o de paré, non vayas o de paré, de paredes. Que hai outro máis milagre, que hai outro máis milagre, que hai outro máis milagre, milagreiro. Se vas a San Beniti, tú non vas, se vas a San Beniti, e non vou, se vas a San Beniti, ai mi madre. Esta é unha canción tribal, absolutamente tribal. Aí Ourense, na memoria do señor Cuco. Pero un momentiño, quen compuso esta canción? O Cuco de Velle? Non. O señor, os Mans Iglesias, os Pichís, da Orquesta Cudeiro? Non. Foi un cantante, pausa valorativa, un cantante italiano
gañador do Festival de San Remo, Toni de Lara. A canción chamábase Norma. Eu voglio quererte a te, eu voglio quererte a te, Norma mía. Entrou Norma, pasou pola palleira do Cuco e convertiuse no San Benitiño. Somos un pobo de artistas, somos unha factoría de talento. Pero a cousa vai a máis, porque claro, a xente maior tomaba viño e os pequenos tomaban mirinda. E un pequeno que medrou aí na palleira, despois colleu un libro de Eduardo Galeano, Las venas abiertas de América Latina, e leu uns versos que decían: licor de las verdes matas, tú me tumbas, tú me matas. E inmediatamente quedou transformado en licor do negro café, que me tumbas, que me matas. Factoría de creatividade, Ourense, centro do mundo, Medro Couco de Valle. En este momento de euforia, un momentiño, hai que poñerse duro. Temos altos representantes institucionais aquí. Estamos profundamente agradecidos e agradecidas. Pero, xa o dixo Lucía Aldao, hai que entrar polo rego. Ten que haber presenza non, e ten que haber protagonismo dos proxectos galegos nos grandes festivais que se pagan con diñeiro público. No, é verdade. Claro. Eu pensei que é difícil, non? Porque vienen estas grandes produtoras que ofrecen grandes paquetes, nunca mellor dito. Bueno, por diante dos grandes paquetes, aí está o noso talento. Bueno, xa vou baixar, que xa non aguanto máis aquí. Vou buscar factoría de talentos. Esa capacidade que temos de crear cancións que xa son auténticos clásicos da música galega. Estou buscándoa, pero non vexo porque estou un pouco chosco. Estou sentindo unha palabra que di, Mugardos. Ai, mamá, Mugardos me llama. Aí está. Aplauso poderoso para Sofía Espiñeira. Este micro para ti, Sofía. Gracias. Vamos subindo, Sofía. Imos. Deixáchesme para o final, Xurxo, xa non sabía ni mover as pernas. No, un momentiño. Creatividade en colectivo. Aí a responsabilidade é colectiva. Pero ti tamén sabes bastante disto, non? De cancións que teóricamente ou que foron creadas hai poucos anos, pero xa que parece que sempre estiveron aí. Ponme un exemplo. Por exemplo, a ver cal se me ocurre, Sara Sariña. Pero Sara Sariña xa ten 300 anos. Que vai ter? No, Terás ti. Como é? Ai, Sara, Sara Sariña. Ai, Sara, ti é la miña. Ai, Sara. Xa ten que cantar a xente, non? Pero non ten 300 anos. Quen fixo esa canción? Pois eu non o sei, se che son sincera. Bueno, non sabía. O sea, quen fixo esa canción? Sí que os sei. Pero estudiaches, aí está, non? Os Cempés, o que pasa que pensei que me decías xa de que a coñecían. Bueno, claro, que estou cambiando o guión, entonces... Pero ela tamén, picaches aí un xiro de guión absolutamente maravilloso. A que somos artistas. Circo Monte Curuto, dos Cempés, de Sergio, de Óscar, de toda a compañía. Unha peza que ten só 20 anos, pero que xa está metida, como decía Antón Avilés de Taramancos, na urdime máis fonda do ser. E para demostralo, todo o poder da Orquesta Bravú Xangai, no 30 aniversario do propio Bravú, con este ápice, con este pináculo, esta maravilla sonora, directamente de Mugardos, Sofía Espiñeira. Gracias. Ai, quixera dormir contigo, ai na túa cama dourada, ai pasar contigo esta noite, ai ir a presidio mañana. Ai la lela, ai la la lela, ai lela, ai la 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 la. Sara, Sara, Sariña, ai Sara, ti é la miña, ai Sara, Sara, Sarove, ai Sara do corazón.
rapazos e raparigas, ai, coidade os vosos amores. Ai, la, lela, ai, la, la, lela, ai, lela, ai, la, lela, la. Sara, Sara, Sariña, ai, Sara, ti é la miña, ai, Sara, Sara, Sarone, ai, Sara do corazón. Ai, Sara, Sara, Sariña, ai, Sara, ti é la miña, ai, Sara, Sara, Sarone, ai, Sara do corazón. Wow! Mi madriña, neno, que non, flipante! Sofía Espiñeira, Miguelón, culminando o proxecto da propia Luisa Villalta. Música, poesía e danza. Veña, outro aplauso máis grande. Wow! Fala polo micro. Moi divertido este Sarasariña, Miguelón aí, denme caña. Moi divertido porque somos un pouco de artistas. Ben, pois agora xa, vai recuperando os folgos, imos coa bola extra, cos premios Organistrum. E para revelar ese misterio que nos agarda, aplauso poderoso, queres dicirte o nome? Donde? Aquí. Bloque 5, Organistrum. David Ciuza Souto. David Ciuza! Imos por... Moi boa noite a toda a música galega. Que maravilla, realmente, grazas a Músicas ao Vivo, de poder estar presenciando este universo de tanto talento, tanta xente creativa e tanta calidade, porque temos a maior calidade de todo o planeta, ben seguro. Pois ben, vamos co último bloque, son os premios Organistrum e os candidatos, os proxectos finalistas na categoría de salas son... Sala Mardi Gras. A Pousada da Galicia Imaxinaria. Noite, contos e cantos. A Arca da Noé. Unha estrela na serra, Vilar de Santo. Entregará o premio Rafael Domínguez como vicepresidente da Deputación de Pontevedra e o proxecto premiado A Arca da Noé.
Bueno, antes de nada, felicitar ao resto das salas candidatas, a Sala Mardi Gras e a Pousada da Galiza Imaginaria. Perdón, Suso, que antes te presentei co nome de anterior, así que agora é así, Viva Narf, por suposto. E o resto de todas as salas do país, a Ourense, vou me esquecer, Garufa, o Clavi, as Crechas e, sobre todo, os proxectos do rural, porque tamén existimos, existe a Sacabeira, existe o Patio da Tola, existe a Oficina da Pedreira e de Marina arriba na Mariña, e como existimos e queremos que sigan existindo e facemos moito traballo e facemos traballo de formiguiñas e gostaríamos de vivir disto, pois pedimos ás institucións que nos apoien, que a Rede Galega de Música ao Vivo nós aínda non sabemos se cumprimos os requisitos ou non, e os músicos e as músicas xa se tiveron que apuntar, inscriber no proceso. Por outro lado, todo o país é aldea, como di a Pedreira. Convídovos a que vexades ese vídeo e escoitades esa música porque é incrible. E aquí está a miña familia, bueno, ali arriba máis, e en Vilar de Santos moitos máis. E non só é a familia, bueno, xa me lío, é toda esta xente e é toda a rede que montamos. E a rede é necesaria, porque sin rede isto non funciona, e xa somos poucas e poucos, e para que sexamos máis temos que funcionar así e pensar no colectivo, porque senón é imposible. E xa está, obrigada, e obrigada a toda a xente que me axuda na Arca, porque senón sería imposible, e tamén a toda a xente que é consciente de onde ven e que o mellor se porta e ven, bueno, e veñen, e xa está, que me lío, obrigadísima, e viva a música galega. Que me esquezo. Palestina vencerá e non necesitamos altris nin grandes macroproxectos de celulosas, porque temos microproxectos moito máis bonitos e que fan a vida moito máis agradable. Imos agora coa categoría dos festivais e os proxectos finalistas son Galegó de Rock. Festival Emigrasón. As nosas músicas. Este premio vai ser entregado por José López Campos como Conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude da Xunta de Galicia. É o proxecto premiado As nosas músicas.
Bueno, boa noite. Tócame falar aquí a min hoxe en representación de un montón de xente que estamos aquí e de moitísima máis xente que está detrás do Festival As Nosas Músicas, que nos axuda, que nos apoia durante todo o ano, especialmente nas datas sinaladas da festa. Así que este premio vai para toda esta xente, especialmente para toda a xente da nosa parroquia de Couso. Moitas grazas. Moitísimas grazas tamén, que non quero esquecerme, por suposto, a Músicas ao Vivo por organizar este tipo de espazos no cal se pon en valor a música do noso país. Moitísimas grazas e, ademais, grazas por este galardón, por suposto, e grazas a toda a xente que nos votástedes. O premio quixeramos dedicalo especialmente a xente que alo polo ano 1996 foi valente e quixo facer unha festa diferente. Quixo facer unha festa de música tradicional, un grupo de mozos e mozas de apenas 20 anos. Algúns deles están por aquí hoxe. Roberto, Luís. Outros e outras non puideron estar aquí hoxe. Xermán, José, Chus, Emilio, Xaquín, Cristina. Moitísimas grazas por apostar pola música tradicional e por comezar coas nosas músicas, por ser valentes e querer facer unha festa diferente. Xa por último, queríamos dar as grazas a toda a xente que asistides ano tras ano, desde o ano 96, sin parar, salvo os 2 anos da pandemia que tivemos que frear para coller impulso e continuar coas nosas músicas. Moitísimas grazas a toda a xente que acudides ano tras ano. Moitas grazas a todas as músicas, a todos os músicos que pasástedes por as nosas músicas. Algúns de vos estades por aquí hoxe. Grazas a todas as entidades, a todas as empresas que nos apoian. Sin vos non sería posible. Grazas, sobre todo, á cultura galega. Grazas á lingua galega. Grazas á música galega. E grazas, en especial, á música e ao baile tradicional galegos. Así que, viva a música galega! Viva a cultura galega! Viva a lingua galega! Viva a música e o baile tradicional! Viva a música e siga! E xa para finalizar, a categoría de Comunicación e Difusión Musical. Os 3 proxectos finalistas son: Miudiño Sessions, a regueifa plataforma 2.0. Rodri Míguez, son creador de contido. O TikTok de Rodri Míguez. 23 quedará para a lembranza por ser un dos mellores anos da historia da música en galego. De feito, eso, a maior parte da xente... Rebelico Revista. Pais non escribirte os avós ou os bisavós, dependendo de que zona de Galicia estés. Bueno, sempre fomos moi democráticas a hora de escoller todo, e seguímoslo sendo. A entrega deste premio vai na realizar Miguel Anxo Fernández Lores como alcalde do Concello de Pontevedra. E o proxecto premiado Miudiño Sessions, a regueifa plataforma 2.0.
que noite fermosa. A verdade é que xa sei que tedes un pouco de fame e tal, tentarei ser breve. Que noite fermosa. Conceptos, eu son un pouco como Xurxo neste sentido, non? Quedo sempre cos conceptos do que me impacta, en este caso, pois a palabra o colectivo, que tanto repetimos esta noite, para mí é o máis importante, non? Ao final, a arte, sen o colectivo, non ten sentido, non? Se non tes un público, se non tes con quen compartilo, non ten sentido. E tanto colectivo como o que comentamos os compañeros agora, por exemplo, reivindicación da lingua, reivindicación de conservar o noso, pois foron os eixos que me levaron un pouco a comezar coas Miudinho Sessions, e realmente o importante, veño aquí solo porque ao final é un proxecto unipersonal no aspecto técnico, pero que é un proxecto colectivo, porque ao final é algo que se fai desde a paixón e desde o amor, é un proxecto absolutamente amateur, sen cachés, por puro amor á arte. O sea, como se facían as cousas durante moitísimas décadas neste país, hoxe, por sorte, existe unha industria, pero durante moitísimos anos pois era todo cousa de vontade, cousa de, eso, por amor á arte. E, bueno, as Miudinho Sessions funcionan un pouco así, por sorte, por desgraza, e o bo que teñen nese sentido é que podes percibir o amor das persoas e dos grupos pola música, e tamén pola lingua, porque, ao final, un dos eixos principais é eso, conservar, que non nos damos conta moitas veces, non? Este pequeno gran milagre que tanto levamos esperando, non? Que era que o galego estase a converter diante dos nosos ollos na lingua de prestixio do país, en canto a música, algo que xa existía en outros campos, non? Na literatura, ademais, pero a música era como unha asignatura pendiente. Anos 70, anos 80, anos 90, houveron moitísimas explosións, pero sempre foron efémeras e puntuais. No século, ben entrado no século XXI, a cousa ten cambiado, especialmente nos últimos anos. Xa non hai estilo que non atopemos grupos que canten en galego, xa non hai campos por explorar. E, aínda así, non hai semana en que apareza un grupo novo, que non apareza un novo rapeiro, unha nova rapeira, que non apareza un novo grupo de algún estilo do que non ouviramos falar cantando en galego e usando galego. Bueno, ao final, iso que nos vai garantir que teñamos 1000 primaveras máis para o galego. Entón, ese é o principal obxectivo das Miudinho Sessions e, bueno, máis agradecido non podo estar por ternos votado, porque a verdade é que, bueno, dai visibilidade e, bueno, teño que dar as grazas especialmente aos grupos que fixeron hasta agora as Miudinho Sessions e as dúcias e dúcias de grupos que sei que as van a facer, porque, bueno, xa temos falado e noto que realmente que é algo que a xente quere facer porque, ao final, formas parte de algo no que o amor pola música é o eixo principal. Bueno, nada máis, darlle grazas a miña dona, ao meu fillo, que son os que máis me aturan, especialmente cando desaparezo para facer unhas Miudinho Sessions en algún sitio, en algún remoto lugar de Galicia, e, bueno, que ao final dá traballiño, pero, bueno, polo que vemos aquí, pois que compensa. Moitísimas grazas. Cousa bonita. Está sendo unha noite preciosa, dedicada a Noel, a Regueifa Plataforma. Esta noite foi ben longa, pero a festa non termina. Antes de dar o remate, vai falar a directiva. Vai falar a directiva que esta música está viva. Ai, xa o dio retrouso. A directiva ven agora. Somos un pobo de artistas. Avante! Vou me baixar isto. Moi boas noites, compañeiros e compañeiras. Eu son Pate Castro, tesoureira e secretaria da Asociación Músicas ao Vivo, e presento-vos a Xavi Castro, por favor, vicepresidente, aos vogais Silvia Penide e Tomi Díez. Tamén mandamos saúdos para Sheila Patricia e Pablo Lesuit. Nós somos xente voluntaria, escollidos polas socias e polos socios e representamos a moitas e diversas formas de pensar, como ben vistes esta noite, e de sentir a música. E facemos o posible para deixarlle o camiño un pouquiño máis andado aos que veñen.
Somos unha mostra deste pobo de artistas que, como ben di Xurxo, desexamos máis que nada que medre o talento galego e podelo exportar ao mundo, que é o que merecemos. Benvidas un ano máis a esta festa da música galega, a esta cita ineludible da nosa cultura. Xa son 11 edicións dos premios Martín Codas da Música, que se di rápido, pero que conlevan un gran traballo e sacrificio dende hai moito tempo para esta asociación e para esta directiva, verdade? Como sempre, decir que moitos parabéns aos proxectos premiados e aos finalistas e tamén a todos os proxectos que representan nesta edición porque dan boa mostra do potencial musical que ten o noso país. Como sempre, repetimos, o obxectivo principal deste certame é visibilizar a creatividade musical das artistas e das bandas da Galiza e o potencial da música como sector estratégico desde o punto de vista social, cultural e económico. Os premios son, ademais, un elemento de cohesión e plataforma para apoiar e potenciar e dignificar e profesionalizar aos traballadores da música deste país, que somos todos nós. Na primeira, como ben sabedes, nesta primeira edición que temos é a primeira que se implementaron as novidades tan importantes como un novo sistema de votación. Na primeira fase de votación, un xurado escoitou, valorou e deliberou sobre todos os proxectos inscritos, dando lugar a 3 proxectos finalistas por categoría. Un traballo inxente, de moitísima responsabilidade. Así que moitas gracias a Marixiña, a Alberto Busto, a Caude Mos, a Elena Vázquez e a Pilar García Rego. Na segunda fase das votacións permitiuse a participación do público xeral no proceso de votación a través dun sistema de baremación que o 50% ven da man do público e outro 50% da mans dos socios e socias de músicas ao vivo. Atopamos algunhas eivas, sin dúbida, este é o primeiro ano. E así que trataremos de pulilas para vindeiras edicións, pero a verdade é que a participación nesta edición bateu todos os rexistros. Vamos, estamos encantados, tanto por parte do público como dos propios socios e socias. Así que moitas gracias a todas e a todos. Decir que dende Músicas ao Vivo defendemos o leitmotiv desta gala como que, como colectivo, somos máis fortes. Creemos firmemente na unión e en defender esta profesión. A loita clave é a colectiva e foi e serás necesaria porque músicas e músicos tedes que asociarvos. Esta é a vosa asociación. A asociación ven traballando por la dignificación do colectivo en diferentes frontes dende hai xa máis de 16 anos, tanto a nivel local, autonómico, como formando parte de federacións estatais e estando en primeira liña en tarefas tan importantes como o desenvolvemento das medidas do chamado Estatuto do Artista. Seguimos tratando de fortalecer o colectivo, con fortes eivas e problemáticas, porque xa o sabedes, e aparte por aquí pasaron e as dixeron. A precariedade xeral, a infracotización, o incumprimento da legislación laboral, os cambios no consumo da música, o proceso de progresiva turistificación da cultura, a perda de peso da cultura de proximidade, de pequeno formato, a dificultade para emerxer dos novos talentos ou a volta aos atrasos excesivos nos pagamentos por parte de algunha administración. É importante e necesario fortalecer a contratación dos proxectos galegos na programación cultural do país. Hai que poñer o talento galego no centro, onde debe estar. E estes premios son unha clara mostra do potencial que temos, porque non falta. Pero hoxe é un día de celebración, de apertas, de reencontros, de agradecementos. Queremos agradecer a Xurxo Souto e a banda Xangai por embarcarse nesta grandísima aventura. Polas colaboracións musicais de Inés Naya, de MJ Pérez, de Sofía Espiñeira e de Uxía Pedreira. A Víctor Lorenzo,
por agasallarnos un ano máis cas súas melómanas. E os entregadores e entregadoras polo seu bo facer. A toda a equipa técnica que nos acompaña dende fai varios anos, o son, a iluminación, produción, secretariado técnico, montaxe audiovisual. Moita xente, sabedes? Moita xente que colaboramos para que todo isto saia ben. En especial, hai que recordar que, aínda que non estén aquí, hai que falar de Manuel Alonso, Inés Portela, Rubén Capelán, Arantxa Estévez, Rosa Bugallo e moitos máis. Que, aínda que non estén aquí, son parte fundamental. E como non agradecer aos nosos patrocinadores. Os nosos compañeiros, hai que decir, porque levan máis de unha década apoiando para que este certamen sexa unha realidade. En primeiro lugar, as bodegas Martín Codas, por favor. Por apoiar a nosa cultura dende unha visión colectiva, cooperativa. Moitas grazas. Moitas grazas por facer posibles estes premios, polo apoio e pola visión de proxecto de axuda tan grande que facedes á cultura galega. O Concello de Pontevedra, porque grazas a vos, de verdade, este pazo, o Pazo da Cultura, xa é o epicentro da festa da música galega. Grazas por deselo desfrutar a todas e todos nós. A Axencia Galega da Industria Musical, da Xunta de Galiza, polo seu apoio durante 10 anos, ao igual que a da Deputación de Pontevedra, que sempre estiveron aí. Un placer colaborar con vos ano tras ano. E como non, recordar a Televisión, Radio Televisión de Galiza, moitísimas grazas porque facedes que isto sexa máis visible, que sexa visible en todo o mundo. E tamén queremos agradecer a todas as autoridades políticas, porque creemos que é moi importante, porque se achegaron esta noite e aceptaron o noso convite e converteron esta gala nun punto de encontro en diversas formacións políticas que traballan en conxunto por sacar adiante Galiza e, ademais, representala en Europa e no mundo. Moitas grazas. Que viva a música galega! Esas mans arriba! Moitas grazas. E agora damos paso a un dos momentos máis especiais, o premio de honra deste 2024, a unha gran figura da nosa música e da nosa cultura. Dentro o vídeo. Eu tiña 3 anos. Entón pasaron a xente nova tocando a guitarra e tal. E entón eu dixen, que bonito, que é ese tal? Entón un deles fixe un acorde, tron, e colleu a guitarra e púsome a boca da guitarra aquí, non? E eu de repente vin un mundo de color. Nos levábamos a medio de 17 anos que éramos profesionais da música, nos vivíamos da música. Tocábamos en grupos de rock, nos metían como modernos en verbenas tamén. Ese foi realmente os inicios. Gravas un disco por pura casualidade, porque coñeces a alguén que te pon en contacto e claro, dun día para outro pasas a ser de un mísero músico a un artista, non? Amiga Albae del Caza. Tocaba rock, tocaba música pop, tal, pero tamén sempre me interesaba a música medieval. Unha vez que viña de tocar de Ferrol, parei na Coruña, en unha tenda de segunda man había un arpa. Para mí foi algo increíble, levei na casa e clink, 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 clink. Aí comezou todo, non? Penso que a arpa dalle un toque doce á música galega, non? Que é unha música brava, forte. Tiñamos a conexión de Portugal, a conexión da lusofonía. Esa conexión eu penso que é vital. É unha sorte que temos os galegos.
E se estás dentro da lusofonía, tes unha carta máis. Atopamos esta madrugada na gaiola do mar, unha illa perdida. A miña singularidade é Manuel Antonio, dende logo. Toda a miña vida levei un libro de poemas de Manuel Antonio, entón empecé a musicar esas cancións. Sempre está navegando, como di el, polos océanos do noso corazón, non? Dar as grazas a todo o colectivo, pareceme alucinante, non podo pensar en mellor premio, unha felicidade, unha ledicia. Tantas estrelas e tantas lúas sumisas. Para facer entrega do premio honorífico a Emilio Cao, convidamos ao escenario a Xoán Allegue, presidente das bodegas Martín Kodax. Esto por aquí, verdad? Ben, boas noites a todas e a todos. Dende Bodegas Martín Kodax é para nós un motivo de ilusión e de orgullo continuar a formar parte das iniciativas que poñen en valor o traballo e os proxectos dun sector tan importante na construción da nosa cultura e identidade como é a música. Excelentemente representados nestes premios da música Martín Kodax. Tanto a música como o viño representan valores de traballo colaborativo, paciencia e creatividade para obter un bo resultado. Presentar este merecido premio honorífico é unha honra a unha figura imprescindible da nosa música galega contemporánea, Emilio Cao, un home cunha profunda paixón pola música e un talento extraordinario que soubo traspasar fronteiras. A súa traxectoria é unha verdadeira peregrinaxe musical. Soubo combinar tradición e modernidade dun xeito único e innovador e diferentes estilos, como vimos integrando a literatura. Mais que un músico, Emilio Cao é un explorador incansable de novos sons e influencias, un renovador da nosa música. Hoxe recoñecemos a súa inmensa contribución á nosa cultura con este premio honorífico dos 11º Premios Martín Kodax da Música, expresar o noso máis sincero agradecemento e admiración por todo o que Emilio Cao fixo e sigue facendo pola nosa música e pola nosa identidade. Parabéns, Emilio, e moitas grazas por todo o que nos tes dado, por moitos anos máis gozando do bo facer da música galega. Recollo o premio Mateo, fillo de Emilio Cao. Joe, a verdad, moitas grazas polas fermosas palabras para o meu pai. Desgraciadamente non pode estar aquí hoxe, pero teño o mítico papeliño que vos vou ler. Prometo que é corto. Meu pai agradece infinito este premio e quere dicirvos que se sinte como un pequeno verme da ría ante a emoción de que sexan os compañeiros da música os que lle fan este agasallo. El recorda pasear da man da súa boa Carme, a poucos metros deste edificio, nas beiras do Lérez, agardando a subida dos arroases ao pôr do sol. Tamén por estes campos, na súa primeira adolescencia, probaban motos con compañeiros músicos, a fume de carozo, cantando nun inglés da ría algunha dos Rolling Stones. Despois, cando chegaba o silencio, escoitaba os ecos dos trovadores medievais, cas súas zanfonas e cas súas arpas. Tamén di que o noso norte está nos países celtas, por ser como a nós, puros de soños e de corazón. E outro norte noso, como xa dixo no vídeo, está no sur, ollando a Portugal e a toda a lusofonía.
Recorda meu pai que a xentiña de nós sentábase ás veces cos seus fillos ou netos no Penedo da Volta, agardando os arroases, que cando era lúa chea sempre falaban cos cativos. Isto era cando os animais falaban. Como xa dixeron moitos dos compañeiros, non a Altri, si a Palestina. Rock and roll e gaita de fol. Grazas. Que me deixaba a botella. Bueno, moitísimas grazas. Recordade que despois desta gala teremos unha festa, máis agora deixábamos con Xurxo, verdade? Fonte do Araño, onde eu de rapaz o teu carón xogaba no bran. Moitas grazas, Emilio, por tanta música, por tanta vida, por descubrirnos novos camiños para a música galega. En resumo, moitísimas grazas por tanta felicidade. Ese aplauso para Emilio Cao. E que ben falou Pati. Falou ben. O último momento tivo unha dilectancia, pero que ben o dixo, sí, con claridade dixo. Isto non é unha gala. Isto non foi unha gala. Unha palabra un pouquiño tal, non? Un pouquiño de modé. Isto foi unha celebración! Medre o talento! Aí estamos. Imos selección galega da música, un repaso rápido para a Orquesta Bravú Xangai. Velaí está, dende Viveiro, Xiana. Dende Ferrol, Olivier. Da Bandeira, Martiño. De Cangas de Ordes, María. Richi Coruñento, que casou para Monfero. Xan Jaiteiro Coruñento. Outro Coruñento que casou para Pontraja. Coruñento Redondo, Antón, perdón, Miguelón, dixen o teu nome. Aí estamos. Juan Varela, Anguni, de Monte Alto. De Aranga, de Ribeira. E reclama a presenza destas solistas prodixiosas para votar todas xuntas a repichoca que xa sabedes. Ti que me levas, eu que che axudo. Ti que me levas, eu que che axudo. MJ, pasa para arriba, que faz aí abaixo? Onde estás? Que veña MJ Pérez. Ah, estaba por aquí, perdón, dixeronme mal. Bueno, reñíronme, pero moi mal pola miña parte. Inés Naya. Uxía Pedreira. Rosa Bailadora Espiñeira. E grande aplauso para todas e todos nós, grande colectivo. Somos un pobo de artistas. Medre a música! Medre a poesía! Medre o talento! Medren as músicas ao vivo! Cando queirades, avante toda! Ten que ser salvaxe. Palmas xa fora, por favor. Venga, xa. Fora de tempo todos. Aí estamos. Ti que me levas, eu que te axudo. Imos de xuntas ao cabo do mundo. Ti que me levas, eu que te axudo. Imos de xuntas ao cabo do mundo. Ti que me levas, eu que te axudo. Imos de xuntas ao cabo do mundo. Orquesta Bravú Xangai. Éramos ben cativiñas cuando che fomos o San Adrián. Ti levabas cereixas e eu un anaco de pan. Che rosa, e ti berrabas por min. Ai, Adeliña, Adela, ven canda miña San Fin. Ti que me levas,
Imos xuntas ao cabo do mundo. Ti que me levas, eu que te axudo. Imos xuntas ao cabo do mundo. Ti que me levas, eu que te axudo. Imos xuntas ao cabo do mundo. Viña na porta, amigado e alma que ven que esteas de volta. Ti que me levas, eu que te axudo. Imos xuntas ao cabo do mundo. Ti que me levas, eu que te axudo. Imos xuntas ao cabo do mundo. Ti que me levas, eu que te axudo. Imos xuntas ao cabo do mundo. Vémonos na 12ª celebración dos premios Martín Codas da música. Grande aplauso para todos vos. Medio talento.